Que tal, Cruz? Que tal os morangos con azúcar? Moito fixe. Hoxe imos aprender unha cousa que se cadra para os galegos é unha axuda para falarnos portugués. Tota a minha palavra de honra. E logo de que se trata? De esquecer o te e o che, porque para eles só existe o te. Já te pedi desculpa. Eu acho que te devo pedir desculpas. Sí, porque o da distinción entre o te e o che debe ser unha cousa bastante exclusiva do galego, non? Ai, é che o que hai. Pola contra, hai unha palabriña que é moi deles. Embora. Não comemos e vamos já embora. Sí, porque irse embora é como irse, marchar. Ao final, o embora é como un reforzo, non? Teresa, vamos embora. Hoxe, ademais, imos aprender a dicir pijo en portugués. Pero como pijo. Sí, pijo. Aquí na serie houbo que traducilo como fino. Pero en portugués teñen unha palabra que se cadra se aproxima máis, que é beto. A Lara é uma betinha. Gosta de coisas betas, pessoas betas, sítios betos. Daquela, pijo é veto. Sí, é betiña, unha pijita. Pero en galego non temos pijo. É unha palabra do castelán, claramente. Ollo que en portugués tamén teñen castelanismos. Fíxate neste. Um cavalheiro que se preza nunca abandona a sua dama. Dixo cavalleiro. Pois, mas um cavalheiro deve sempre ajudar uma dama em apuros, não é? A ver, cavaleiro tamén existe, que é un home que vai da cabala. Pero xa ves que tamén pervive cavalleiro, que quere dicir un home xentil, ben educado, cortés, nobre. Quedei pensando e, efectivamente, en galego non temos ningunha palabra para dicir pijo. Ocórresevos algunha? Deixádenos as vosas suxestións nos comentarios. E suscribídevos á canle da Televisión de Galicia.